desempeñan un papel determinante na realización do dereito humano á seguridade social para todos e todas, na reducción da pobreza e da desigualdade e apoyando o crecemento inclusivo e favorecendo a demanda interna. A falta de acceso á protección social constituye un gran obstáculo para o desarrollo económico e social. Unha cobertura inadecuada ou unha ausencia de cobertura de protección social asóciase con niveis elevados e persistentes de pobreza e de inseguridade económica, crecentes niveis de desigualdade, investimentos insuficientes no capital humano e capacidades humanas e unha demanda agregada débil en tempos de recesión e lento crecimento. As políticas de protección social existentes non abordan suficientemente as necesidades de seguridade do ingreso dinerario dos nenos e das familias. A protección social tamén desempeña unha función clave na reducción da vulnerabilidade económica das familias. Existen programas específicos no Estado de prestacións familiares e por fillos na legislación vixente, pero comprenden solo a pequenos grupos de poboación e as súas cuantías son tan exiguas que non resolven evidentemente o problema. Un investimento insuficiente nos nenos pon en perigo os seus dereitos e o seu futuro, e co seu futuro o desenrolo dos países nos que viven, é dicir, a pobreza que están sufrindo os nosos nenos os está condenando a un futuro incerto, pobre e a vivir nun país pouco desenrolado. O artigo a capacidade das políticas sociais para combatir a pobreza dos novos grupos sociais en riscos de exclusión da Universidade de Gotemburgo resalta: de todas as intervencións políticas, as que son de especial importancia son as intervencións relacionadas co mercado do traballo. Países con mercados de traballo de escasa calidad, como ocurre, por exemplo, en España, teñen altos niveis de pobreza e viceversa, nos países con mercados de traballo de alta calidad, é dicir, con un elevado nivel salarial e unha alta protección social, a pobreza é moito menor. As políticas activas de emprego teñen un gran impacto na prevención da pobreza. Teñen incluso máis importancia para facilitar a integración no mercado do traballo da muller, un punto de enorme relevancia para prever a pobreza da muller, a gran castigada pola pobreza no noso país. Como parte das medidas facilitadoras da integración no mercado de traballo, este traballo da Universidade de Gotemburgo sinala especialmente as medidas que non permiten baixos salarios. Un país con salarios baixos está condenado a ser un país eternamente pobre. A menor salario mínimo, maior pobreza e viceversa. A maior capacidade de influencia sindical, menor pobreza. E aquí tamén ten moito que ver as políticas do Partido Popular de represión e de as súas políticas antisindicais. As transferencias de fondos públicos de carácter universal teñen menos impacto en reducir a pobreza relativa que a mellora dos salarios dos traballadores e das traballadoras. O seguro de desemprego é eficaz para evitar a pobreza durante un tempo determinado, sobre todo nas persoas de máis de 55 anos. Os programas de seguridade social son imprescindibles para que podan vivir os pensionistas. Os países que teñen menor pobreza adulta infantil son os que facilitan a ocupación, incluyendo a ocupación remunerada que realizan a mayoritariamente mulleres nas súas casas e que aquí sigue sendo gratis e non considerada. Por outro lado, a Universidade de Carlos III tamén realiza un estudio onde di que a xenerosidade, é dicir, o que alcancen a dinerariamente as prestacións, non influye para que as persoas non queran volver ao mundo de traballo. Eso é mentira. Según este estudio da Universidade de Carlos III, o que realmente desincentiva a volta ao traballo é os longos períodos de desemprego e moito máis cando, como no noso país, vanse acumulando un enriba de outros.
Non vou falar xa da tremenda situación que xa se dixo, pero sí que políticas que apoyan a integración da muller no traballo, os salarios dignos, e que, dende logo, non se apoyan nunha reforma laboral que só serviu para destruir emprego e tecido empresarial, avanzan moito máis rapidamente que o Estado español. Polo tanto, noso apoio, como non pode ser de outra maneira, a esta iniciativa. Moitas gracias, señora Martínez. Grupo Popular, señor